Neste seu cooking imos a facer unha serie de pratos e o imos a facer, neste caso, con produtos de Torre de Núñez. A primeira receta que vamos facer é unha empanada, patacas, acelga, chourizo e panceta, vale? Neste caso, hoxe, Dani vai a facer esa empanada con a zorza de Torre de Núñez e tamén co bacon. Zorza é un dos poucos produtos que temos fresco, responde a un produto tradicional galego. O bacon é un bacon que non ten infiltración, realmente é unha panceta de cerdo, no? De porco. Despois ten un toque especial e moi diferenciado como é o afumado en leña de haya. Esta zorza gustame moito, tal como presentades, non ten o oreo, non está nada curada, non? E vai en pedazos tamén moi pequeniños. E a zorza o que fixen foi guisala con viño rancio seco. E nada, cociñei bastante tempo, engadinlle o bacon, ese toque fumado gustoume moito, ademais. As patacas bótanse en cru, non levan ningunha cocción. A clave tamén é que esa grasa da panceta, do touciño, do bacon é importante para que a pataca non quede cocida e que quede máis ben como confitada. Imos a pasar a outro dos produtos, imos a falar de poñer en valor as salchichas, vale? Dous sabores bastante arriscados, como son o salchicha o curry e salchicha mexicana. Ten esa característica de sabor picante, por un lado, e o curry, bueno, unha especia que xa todos conocemos, é moi popular, é a primeira vez que se eleva ao mundo da salchicha. Dani vai a facer dúas preparacións, coa salchicha curry e coa mexicana. Contanos un poquinho que é o que tes preparado aí, Dani. Por facer algo distinto, un boniato asado, cun pouco de requeixo batido, ten un puntito de acidez, de fermento, e un chutney de tomate. Esta última, a mexicana, vai levar un pico de gallo e uns frijoles guisados. Leva tamén un ajo blanco verde, que eu lle chamo ajo verde, unha crema con améndoas, aceite, allo, e botamos de guisante por darlle o punto verde. É que o produto realmente está moi bon solo, é para tomar, non nos vamos a engañar, é que é para tomar cunhas patacas fritas e xa está. Es que está moi boa, tío. Ten unha textura caralluda, un sabor intenso, curry, e despois gustame o puntiño de requeixón, o aceite, o chutney para refrescar e para axudar a baixar, está moi ben feito. A salchicha que? A salchicha sí, iba a falar iso, do saborciño que ten de curry, que é moi interesante. A empanada tamén, unha masa moi boa, o rexeo moi bo. Eu quero pedir un forte aplauso primeiro para Alfonso de Torre Núñez por este produto fantástico que teñen. A Dani e o seu compañeiro, o maestro das tortillas do Zahara de Ferrol, e Dani do Camiño de Inglés e do José Fasbar por este fantástico ratiño que pasamos con eles.